como sempre, como cada mañá está con nos Alfredo Hernández. Moi bo día, Alfredo. Hola, bon día. Eloi Delgado, bo día, Eloi. Hola, bo día. E Manuel Martínez Tato, bo día. Bon día. Bueno, como avanzaba, agora imos a facer balance de dúas citas, de dous momentos que xa avanzábamos hai 2 semanas e que agora pois faremos a posteriori, non? Alfredo, a primeira delas, a charla coloquio que organizastedes aquí en Tui. Sí, eso fue el jueves... 17... El pasado, no, el anterior. Sí, hai 2 xoves. Sí, hace 2 jueves. Bueno, tuvimos programa por la mañana, pues por la tarde. O 12. Bueno, pues, ¿qué te voy a contar? Pues non o sei, contame. Yo decía que 20, Manolo ahora me ha dicho que 17 personas. Quiero decir, si en todo el Baixo Miño, o concretamente aquí en Tui, solamente hay 17 personas que les interese o que estén preocupadas por el futuro de sus pensiones, pues apaga y vámonos. La charla coloquio fue pues muy amena, porque claro, estábamos como en familia, pues sí hubo coloquio, hablamos, o sea, la gente, los que vinieron por supuesto sí muy interesados, ¿no? Algo hicimos bien porque al final hasta nos lo aplaudieron y todo, ¿no? Como sorpresa, ¿no? Incluso colaboraron económicamente para los gastos de todo, o sea que muy bien. Pero ya una de las preguntas que me dijeron, ¿cuál es el futuro que ves para las pensiones? Yo dije, pues mira la sala y ya te dice cuál es el futuro, o sea, que harán lo que les dé la gana, porque si no, que yo lo he dicho muchas veces, lo de votar está muy bien, creo que ya lo dije aquí en este programa, pero cuando tú votas, lo único que solucionas es la vida del político, o sea, las necesidades del personal, de los votantes, las tenemos que luchar en la calle, o sea, manifestándonos y viendo que somos muchos. Eso sí, pacíficamente y en orden y como debe de ser de una manifestación, pero es que no hay otra forma. Y si no nos manifestamos, pues harán con nosotros lo que les dé la gana, absolutamente lo que les dé la gana. Después la de Santiago, pues 3/4 de lo mismo. O sea, de aquí fuimos, un autobús salió de aquí de Vigo. No vino más aquí, sí que hubo más gente, pero dado el problema que había que ir a Vigo y dado el problema que hay como están allí en obras en la plaza de los caballos, pues mucha gente, la dificultad de aparcar el coche y dejarlo allí, pues echó otra para atrás, pero sí tuve bastantes llamadas de gente que después no fueron por eso. La manifestación, pues bien, seríamos, yo decía 300, Manolo me ha corregido y creo que tiene toda la razón del mundo, que dice, ponlo por la mitad. Bien, estuvimos en orden, paseamos por todas las calles de Santiago, que estaba el trayecto, y al final paramos delante de la sede del PP, porque, bueno, el motivo de la manifestación era protestar por los que estaban en contra de la subida de las pensiones, ¿no? Y uno de ellos fueron el PP. Entonces, allí delante se leyó un manifiesto por el compañero Xavier Pérez, que estuvo fenomenal, que por cierto queremos ver si para el próximo programa, no, sino para el siguiente, pues lo tenemos aquí, y que él ya nos dijo que bien, pero falta confirmar que no tenga ningún compromiso más. Y eso es todo, un poco pues desilusionados por ver la falta de quórum, digamos, de que la gente no le interesa, es como si esto no fuera con ellos, ¿no? Entonces, el movimiento ya lleva 10 años, con lo cual, pues mucha gente que lo formaron y estaban al principio, pues han ido desapareciendo. Los demás estamos cansados, no hay normal. Quiero decir, aquí ya la mayoría ya son de 80 años para arriba y claro, no tienen la misma potencia o capacidad física para estas cosas. Aún así todo, pues están ahí, pero yo no le veo futuro. O sea, la visión es bastante triste, ¿no? Pero en fin, es lo que hay. No, contra eso no se puede hacer nada. Iso é o balance que facedes dende Modepén desas dúas citas, desas dúas datas. Eloi, que balance ou que reflexión traes ti? A ver, a reflexión é digamos que unha continuidade do que levamos manifestando últimamente, é dicir, cando vas a unha movilización deste tipo, lóxicamente esperas sempre que a asistencia sea ben digna, mínima, pero tamén esperábamos que fose menor que a anterior e que a outra anterior, máis que nada porque, efectivamente, en 10, casi 11 anos xa éramos maiores, agora, pois, entre os que non están ou desapareceron ou se desilusionaron,
pois lóxicamente cada vez son menos. Si se nota o que a veces manifestamos aquí, que hai unha, digamos que unha deixadez ou unha conformidade, parece que dá impresión de que mentre decimos que todo conseguido é pouco, porque realmente nunca vamos a chegar a recuperar o poder adquisitivo, parece que a maioría, ou esa lectura que a veces tens que facer, que lle chega, que é suficiente. Vale, eso se refire aos xa pensionistas, pero logo ven a segunda parte, que é pola que pelexamos e que non damos conectado, cal vai ser o futuro das pensións. Porque ese é o gran debate, é dicir, é un debate que realmente vai dirixido aos que vides atrás, aos que veñen atrás, aos nosos fillos, aos nosos netos, as xeracións que están aí, é que se ve que efectivamente non lles preocupa, ou dá impresión, porque cando falas con eles ou cando conectas, aquelo tan manido de que, bueno, a mí xa non me vai chegar, a mí non sei, bueno, a ver, vamos a ver. Estamos cansados hasta a saciedade de decir que sí vai chegar, é dicir, non é só que vai a chegar, sino que están convencidos desde Europa hasta os últimos representantes políticos, entre comillas, que sí vai chegar. O problema é cuánto e en que condicións. E vai chegar cuánto vos preocupedes en demandar. En que condicións? Na que lle sala das narices a Europa e aos partidos políticos de turno, partindo da base de que leendo os programas, eu teño obligación, porque levo o tema das pensións aquí, e outra serie de compañeiros, de leerme as propostas dos partidos políticos a nivel europeo e a nivel español, porque lóxicamente é onde se vai cortar o bacalao. Cada vez te preocupa máis, pero sin embargo dá a impresión de que nadie máis o lee. É tan fácil como, a ver, se estades nas redes permanentemente nas redes, creo que non vos costa nada pinchar propostas do PSOE, propostas de Vox, propostas do Partido Popular, propostas dos nacionalistas de non sei que. Están aí, é verdad. Está escrito aquelo que van levar nos programas que te den conta, os máis vellos sabémolo por experiencia e os máis novos tedes que ir aprendendo. Aí se leva xeralmente como moito o 20% e aquilo máis bonito. Pero o peligro é aquelo que non poñen e que a veces insinúan é que cando chegan ao poder en 6 meses o aplican. Esa é a lectura que nos facemos e o que queremos transmitirvos. Porque, a ver, outro día Xavier, cando veña aquí, porque ademais é un home que ten unha base importante, ten algúns libros publicados, casi se dedica xa exclusivamente a desmenuzar e traballar estes temas cara ao futuro. E efectivamente, desde Europa, desde hai uns anos, e agora cada vez máis, o que se está insistindo e vendendo que hai que desmantelar descaradamente o sistema de pensións público, que por sorte é o que prevalecen, é o que hai en España. En outros países tamén funciona, non como aquí, pero similar. E depois, dependendo de que país te vayas, pois é máis ou menos público ou semiprivado. Eso queren ir desmontando máis que nada porque os trus, agora en Europa, igual que pasa en Estados Unidos desde hai moitos anos, que sacan presidentes e demais, aí vedes o exemplo, en Europa o Parlamento Paralelo, que lle chamamos, está consolidado. É dicir, os trus das grandes multinacionales, farmacéuticas, petroleras e demais, xa están implantados, teñen ali edificios propios, hoteles e demais, e aí é onde se teñen as reunións off the record cos que portavoces dos partidos e dos grupos parlamentarios tratan de convencelos e meterlle ese veneno que é tú llévame esa propuesta, tú desmantelame lo público, tú eses millóns de millóns que se manejan co tema das pensións, por exemplo, dámelos a mí, yo los controlo desde la banca y desde tal, y tú no te preocupes que tiene la puerta giratoria, tú, tus herederos y no sé qué, tenéis todo eso garantizado. É así de crudo, é así de crudo. O problema é que eso non se comenta, e cando comenta dice, non será tanto. Ojo,
E por iso digo que hai que ler un pouco aquilo que propoñen. E é curioso, por exemplo, outro día saquei así un resume do partido, porque sacaron un libro blanco, todos son libros blancos. Son 3 cuartillas blancas para negociar, por exemplo, gobernos autonómicos. Un decálogo. Sí, eu chamolle el libro gordo de Petete de toda a vida. Sí, pero é un decálogo. Sí, entonces, eso se vai facer cando sean as generales, é dicir, isto se extrapola sempre. E claro, digo, bueno, pues a ver, que dice? E é moi curioso que ni nun lado ni no outro si van aquilo que lles interesa. E aquilo que é chamativo. É dicir, é chamativo por nuevos votantes decir que vou a votar os inmigrantes, por exemplo, e casi generalizan, xa non dicen aqueles que están con carta de traballo, teñen traballo, non, meten todos no paquete e logo, se me fan falta, serán máis ou menos. Vou a privatizar o sistema, digamos, da seguridade social. Non o dicen así, pero eu leendo a letra pequena, por aí van os tiros, coincidindo con Europa. Vou a eliminar as axudas aos máis vulnerables. O dicen descaradamente. É que está escrito. Para qué? Según eles, para ter máis recursos, porque necesitamos unha defensa forte, militarizar máis forzas militares, máis armamento, ou volver a meter as forzas públicas no País Vasco, e non sei nada, porque volvemos outra vez ao siglo pasado, e sacar as policías autonómicas, ou non sei que, casi as municipales tamén, e vamos a todos aquí de frente, marchando, e todos a una. É que está escrito. E eu digo, coño, se iso é así, voy a, digamos, eliminar a lei del aborto. Isto tamén lle afecta a todo, afecta a todos os que vides atrás. Eso está escrito. Ole. É dicir, la lei LGTBI, los trans, todo eso me lo paso y además o dicen así de claro. Yo llego y lo elimino. Y saco unas consejerías y me creo una de, digamos, del antiguo movimiento nacional. E coinciden os dous. Yo digo, bueno, esto non lo lee nadie. No, sí. Claro, o problema é te escoitan e algún che dice, bueno, é que vos sodes sempre os mismos. Home, sí, nós non cambiamos. Cada ano temos un ano máis. E o que non sabíamos con 40 sabémoslo con 70. Ahora, vos tomader nota? Pois eu penso que non se está tomando nota. Entonces, e logo, curiosamente, todos lle escapan o tema das pensións. Ningún plasma que vai facer co sistema de pensións e se van a respetar e se vai incrementar o IPC ou se vai congelar. Es que nem figura. E eu digo, a min, cando me ocultan algo, é igual que cando nunha familia ocultas os recursos que tes. Unha de dúas. Ou non queres que se sepa, ou estás xugando e vamos a acabar todos endeudados. A mí que me lo digan claro. E, polo tanto, desconfiade, preguntade, mirado que ven. A nós, por sorte ou por desgracia máis ben, prácticamente nos vai afectar, pero moi pouco no sentido de que tampouco vamos a vivilo como para cabrearnos ou para volver a salir á calle. Pero, sobre todo, para aqueles que teñen que pensar no futuro. As pensións en España están garantizadas. O sistema é válido. E é máis, se pode mellorar, porque, non sei, pero en Dinamarca, por exemplo, que é a segunda nación con un sistema bo, e bollante, ali o presuposto xa cubre máis do 20% por lei. E o resto se cubre con 1% do salario dos asalariados e un porcentaje moito máis alto dos empresarios. E ao final sumas e resulta que ten unha das pensións máis altas e o sistema máis saneado. O único pero, é curioso, acaban de aprobar que a jubilación vai pasar en 2 anos aos 67. Home, iso xa temos nos aquí. E se hai que discutir que en vez dos 67 ou 68, teredes que discutir vos os que vos vades a jubilar. Nós xa pelexamos no seu día para que non nos meteran os 70.
se conseguiu quedarnos nos 65, ahora está nos 66, pero esa pelea vai existir sempre. Pero si é a cambio de garantizar mellor nivel de vida, máis calidad de vida, bueno, ir uns meses máis tarde, pois teredes que plantealo vos. É así de claro, é dicir, isto é o que estamos defendendo, é o que se dixo ali, e o que coreamos nós cando vamos dun lado pro outro dando bandazos, e o que vamos a seguir pelexando, é dicir, a realidade, o que nos dá de comer, o que realmente debería preocuparnos a todos. E a partir de aí, o que sobre, que sempre sobra, é curioso, este país sempre está arruinado e resulta que é un dos máis bollantes de Europa. Ahora mismo, cos datos na man, é así de claro. Imagínate se chega a ir ben. Entonces xa era verdad que aquí vivíamos todos sin pegar un golpe. Por lo tanto, aquí do que se trata é asegurar unha veller digna, asegurar unha vida digna entre os habitantes deste país, entre os que somos miembros desta comunidade, e si sobra, que sempre sobra, as festas que queiramos, e se hai que subvencionar o fútbol, o subvencionamos, etcétera, etcétera, que se un día entraremos tamén cuánto deben aqueles que se dedican ao holgorio e a Hacienda non le exige nada. Temos que ir avanzando porque nos quedamos en tempo. Tato. Boas tardes. Bo día. Boas días, boas tardes. Perdona. Bueno, pode ser boas tardes, Sí, que xa pasan das 12. En Portugal xa son boas tardes. Non, en Portugal é menos tarde. O amigo Alfredo falou moi diplomáticamente. Porque como hai que falar. Sí, evidentemente, moi diplomáticamente, pero o falar diplomáticamente a non dicir a verdad é un pecado. Por lo menos como mínimo un pecado. Como comercial que foi na súa vida. Pero eu non son tan diplomático, ni me interesa, nin teño con intención de serlo. Entón vamos a hablar de 4 cousas. Por que na charla que tivemos en Tui, e non é un problema de divulgación, porque fixemos 60 cuñas na radio, en Radio Municipal, aquí no programa, pegamos carteles, falábase con algunha xente, con cal o que quixo pode estar informado. Fai 4 anos, pois facíamos as charlas aquí no casino, e isto enchíamos, estaba aquí 100, 120 personas, no casino chegamos a estar 350, e o ano pasado xa había pouca xente, pero este ano había 17. Entonces a pregunta é, por que a xente non vai a informarse de cousas que lle interesan? E ademais, partindo da base de que estamos nunha comarca evidentemente rural, e onde a xente da nosa edad pois ainda hai moito analfabeto, e daquela a maioría nunca tuveron un seguro na súa vida polas circunstancias. Teñen unha axuda social e outros pois teñen unha pensión a mellor que igual os aseguraron 5 ou 6 ou 10 anos e teñen unha pensión de 206 ou 900 euros e a axuda social son 600 e pico. E esos son precisamente os que promulgan, os que proyectan, os que apoyan e falan en favor dos seus esclavizadores. Entonces, a pregunta é seria. Que pasa nesta sociedade? A xente non ten a dignidade, non ten o coraxe de defenderse os propios intereses e as das súas familias. Porque eu conozco moitos, que están, digamos, vivindo moi precariamente. E, sin embargo, son máis de dereitas que as amapolas. Bueno, cada un pode ser tato do que... Eu non estou nombrando a ninguén. Da igual. Cada un pode apoiar, votar e defender o que considere. Bien, vale. Estamos falando desa charla. No, e do que cada un decide... Estamos falando do ben esta un momento, Tato. E de como cada un decide informarse. Non só se pode informar acudindo a unha charla. Entendo a crítica, pero non só hai información nesa charla. E cada un se informa como gusta. Podes continuar, se queres. O problema é o mismo. Que unha cousa é a filosofía e a outra cousa é a realidade que nos supera. E a realidade é o que estou dicindo. Esa é a realidade. Santiago, manifestación en Santiago de todo Galicia. E ademais non era só as xubilacións, era
O decreto ómnibus, paquete, non? e logo falamos do paquete. Alrededor de 300 personas, porque eu, como teño moita costumbre, pois fago un recuento como a prensa, non? As filas, máis ou menos 10, e depois botei un 20% máis e non me equivoco nada. E así é fácil. Alrededor de 300 personas. Pero é igual. Señores, non están consolidadas a suba das pensións, e menos as melloras que iban no paquete. Por unha razón, porque é un decreto lei, non hai unha lei que apoie iso no futuro, que outro goberno pode cambiálo, pero é un decreto lei que hai que negociálo ano a ano, a menos que haxa presupuestos e vaya nos presupuestos. Como non hai presupuestos, hai que negociálos. Entón pasa o que pasa, que estábamos en vilo, porque se temía moito de que un montón de partidas do paquete quedaran fora, e algunhas quedaron. Entonces, que somos nós? Ciudadanos, queremos ser ciudadanos libres ou esclavos como na Edad Media? Porque hai que elegir, aquí non valen contos. Aquí hai que elegir que queremos ser ciudadanos libres e defender os nosos dereitos cando corresponde, non anda de algarabias pola calle, pero defender os nosos dereitos cando corresponde. E cando organizacións, sean estas as que sean, que están defendendo eses dereitos, pois apóyalos, como é a sanidade ou tal, non? Bueno, pois eso é algo que, polas razóns que sea, a xente está nunha situación, non sei se cómoda ou de sumisión. Eu creo que as dúas cousas, cómoda e de sumisión. E iso é moi peligroso, porque o escarmento que podemos levar non quero nin pensarlo. Tampouco me preocupa moito o que a min corresponde, e ao mellor hasta me dá un ataque de risa. Ben, pois balance feito do que foi esa charla, esa manifestación, e con esa visión de futuro que despois desas dúas citas, pois, dende Podepén amosades aquí, como sempre, na Radio Municipal de Tui, e bueno, con esa previsión, sobre todo que di Eloi, non despois da experiencia. Nos volvemos a falar en 2 semanas. Como comentabas, Alfredo, tentaremos que este Xavier dentro dun mes, realmente. Sí, el próximo jueves que hablemos, no el otro. Tengo que hablar con él, pero vamos, en principio creo que no habrá ningún problema si no tiene ningún compromiso. Perfecto. Salvo que teña algo xa pendiente. Sí, no, él siempre está dispuesto, siempre que se le dice, es encantado, salvo que tenga un compromiso, ¿no? De cualquier otra cosa, pero siempre buscamos na solución. Ben, pois ata aquí entón chega o programa de hoxe de O Futuro e Hoxe. Moitísimas grazas aos tres, como sempre, e volvemos a falar en 2 semanas. Gracias. Gracias. Moitas gracias. Trabajamos muchos años ahorrando el tanto por ciento para llegar al retiro.